Unha semana antes xa, que bo polvo e que boas son as festas de San Froilán e que boa é a nosa terra, Lugo, porque para dous lucenses de pro como a nós, como a Adri e como a min, claro, o San Froilán é unha festa absolutamente imprescindible. Home, por suposto. Cada ano, pero Lugo é moitísimo máis, Adri. Así é la mela, porque a xente, claro, cando pensa en Lugo, pensa en petiscos, pensa na muralla e pensa no San Froilán. Pero como a ti máis eu sabemos, Lugo é moito máis. Por iso, hoxe da man de Guido, que probablemente sexa un dos guías que máis saben de Lugo do planeta, imos descubrir 3 recunchos, 3 curiosidades que van sorprender mesmos que son de Lugo de toda a vida, e se non, vexan. Ai, pois Guido, encántame esta muralla, a muralla de Lugo, que debe ser un dos sitios máis fermosos que coñezo, Sí, para min é un símbolo xa non de Lugo, sino de Galicia inteira. Pero de todos modos quero ensinarte hoxe sitios distintos tamén, Se eu fago Lugo menos coñecido, unha das partes do meu proxecto, creo que che vou sorprender. Pois veña, vamos alá, vamos. Ai, que parali, espera, vamos. Bueno, Guido, por que me traes aquí como primeira parada? Quería ensinarche outra curiosidade artística de Lugo, que é un grupo de debuxantes urbanos que se xuntan todas as semanas. Pois veña, vamos coñecer eses debuxantes. Imos ata aí. Tan, pintando. Sí. Oniel, que fermoso isto que estás a facer, Adoitas vir moito por aquí? Sí, constantemente. Ti non eres galego, de onde ves? Pues yo soy cubano, aunque tengo raíces gallegas. Vine aquí a Lugo por simplemente descubrir una ciudad. Que estás a debuxar agora? Bueno, ahora estoy dibujando esta torre de la catedral. María, que ten este espazo para que veñades tantas persoas debuxar aquí? Sempre é un sitio moi inspirador. Fátima, que ten Lugo de especial para que tantas persoas vos reunades aquí a pintar? É un rato que compartes con xente que ten a mesma afición. Que che aporta a ti estar aquí neste lugar tan especial e rodeada destas persoas maravillosas mentres debuxas? Mira, poder compartir o meu hobby, o meu máis querido hobby con xente que lle guste. Disfrutar de algo que sempre foi solitario, convertilo en algo compartido, comunitario. Agustina leva un par de semaniñas aquí. Que che parece Lugo? Hermoso, la verdad me parece una ciudad preciosa, del arte muy histórica y eso me gusta mucho. Bueno, chicos, veña, agora un selfie todos, Poñedevos aí. Bueno, e traesme aquí porque tiñas ganas de xogar o xadrez ou por algo en concreto? Bueno, pois continuamos co tema da arte, xa verás agora por qué, pero tamén quería ensinarche como evolucionan as tapas de Lugo. Estamos nun lugar uruguayo e aquí fan algo moi rico. Porque para comer, Lugo. Iso sempre. Ai, por eso querías que viñáramos aquí, É que isto é unha maravilla. Aparte, pareceme perfecto como tapa. Guido, ti daqui que destacarías máis? A parte gastronómica, que xa vemos que ten boa pinta, ou a cultural? Empate técnico. Son dúas cousas importantes para Lugo e para o mundo, A arte e a gastronomía. E non podía faltar o selfie daqui. Vamos a darlle. E xa para rematar, porque me traes aquí como destino final? Bueno, Ale, pois para min é imprescindible ver o Miño en Lugo. Non se entende Lugo sen o Miño. Este miradoiro, o miradoiro da Volta da Viña, a min pareceme o máis fermoso de todo Lugo. Non imagino un mellor punto final para esta visita, ainda que supoño que haberá milleiros e milleiros de recunchos máis aquí en Lugo, non? Sí, é unha pasada, Lugo. Pois mira, Guido, eu quero me levar unha foto de recordo tamén daqui. Así que veña, vamos llena. Veña.